Vou a gravar este tipo de pedra tan bonita. Bueno, as diversas formas de pedra que hai aquí en Isla Catalina. Había corales, peixes de colores, de todos os colores, donde fixemos o snorkel. Esta excursión está me gustando máis que a de onte, mira que preciosidade. Polo menos, mira, as marcas das formas coralinas. Onte moito bailar, moito beber no barco, pero aquí convir máis en silencio. O autobús xa foi directo a La Romana, non houbo que andar cambiando. Solo baixamos a unha barquiña pequeniña tipo esa que hai aí, tipo Jamela, para chegar á orilla. Corda para arriba, hai que esperar a que a corda baixe para baixo. Ahora vou ir hasta aquela punta de lá a explorar. Tipo esta, tipo Jamela, para baixarmos todos do barco. Resbalaba, claro, evidentemente. A ver, que teño que tapar os brazos. As bolboretas, a xente que deixa botellas tiradas porque parece ser que lle costa moito levalas de volta. Debelle salir unha hernia destas de agárrate. A contribuir a que aumente o tamaño da isla de plástico. Non vai a ser. Enfrente está La Romana. As súas alguitas. E vou pola beira a refrescarme. Ali saltando no tronco.